Vamoslle cantar que se senta aquí con nos, que nos pode contestar. Tamén hai un regueifeiro que ainda ten bo sentido, pero para actuar en público el non se dá atrevido. A presidenta marchou porque eu son moi trapalleiro. Como había moito carto, foi ingresar ao queixeiro. Vente pa aquí, presidenta, que eu levanto as mans ao céu. A su pagalle doble porque é primo teu. Pois moitas gracias a todos. Eu aquí a presidenta, que ano que ven volva a ver esta festa. Vamos decir unha cousa, dixo así nas sabedes, agora non dá rejeifa, solo mandan as mulleres. Ai, tate tranquila, Lupe, non teño por unha perda. Se me toca lo carallo, imbo sei mandar a merda. Ai, non. Si van cantar as mulleres, que non estou equivocado, a mandaría as mulleres, primeiro teño que ir eu po outro lado. Pois eu marcho pa casa, que mañá vou traballar, e de outro lado, aquí non ides cantar. Vamos no mes de agosto, entendeme estas razóns. Vamos no mes de agosto a collar vacacións. Faime un favor, rapaza, que me dá moita alegría. Canta aquí un pouquichiño, que che estou en minoría. Pois eu fajolle caso a Lupe, e levo aquí na man. Non podía ser menos, son filla de Mandián. A filla de Mandián, aquí está todo con vos. Ai, hai que cantar un pouco, que non fallo altavoz. Non riña de las dúas, que eu non quero ir aló, porque o señor Mandián ganoulle muñecas outro bisavó. Ganaría yo, abuelo, dijo chu de corazón, porque él era un buen maestro, hay que prestar atención. O bisavó era pequeno, te debías de dar cuenta, pero o señor Mandián casi midió un 80. Contéstalle aí, rapaza, a semejante langrán, que se nota aquí en Xornes, a filla de Mandián. A filla de Mandián vai rejefar con vos. Non me teñades medo, que eu non me meto con vos. Nadie se vaya a meter, veciños a forasteiros, ponto unha coma outra familia de regueifeiros. Somos che de boa familia, somos che de corazón, facemos dúas rejeifas boas e de condición. Si mirades ben par dúas, así tendes boa cultura, iradille a rebola, teñen a mesma estatura. Vouche dicir unha cousa, é que non é unha pena, pa cantar e a rejeifa podo ser moi pequena. Vouche dar un consello, porque Antonio é moi pillo, non pode estar
tacos tan altos pode romper un tobillo. Eu poño tacos abondo porque me gusta acampar. Xa che dixen que en xornes vin aquí a jarbear. E se rompes un tobillo, aunque me coste traballo, que te levo ao centro médico, pois ali xa pa Carballo. Non te preocupes, Antonio, que eso non me vai pasar. Va chegar a Carballo, moitas voltas non vou dar. Voltas non vou dar, que a xente é moi pilla, pois igual cho arreglo eu, pasa-me pola rodilla. Pasa la man pola perna, justo chemo comentario. Vamos deixar que nos cante aquí este funcionario. Un pouco preocupado, o asunto hai no que ver, deixou-nos aquí os dous solos e el foi-se esconder. Tu ven un pouco aquí entras, de momento empurro, tu me fixando neles caldos vou ser a mar burro. Olvidade ben paer, que o dijo con tristeza, metiuse detrás do escenario, el foi bixar a cerveza. Cando collo o micro na man, a máis pesco nas perdices. Non me gusta estar cantando aquí, ai carallo, con dous aprendices. Vente pa aquí, Roque, non te quero engañar. Vente pa aquí, compañeiro, cántame por Escobar. Roque, ten un problemiña que cho vou contar agora. El naciu ali o Humberto e polo Juchín parou fora. El naciu ali en Humberto, a verdade algo requere. Moitos cartos fixo cantando no Tingere. Ai, cantar non canta mal, porque un tema diario, pero temo a cartilla a conta do culinario. Está aquí que yo pido por favor, fixa algunha obra en xornes, traballo de encofradores. Traballo de encofradores, non vou descubrir aquí. Fixo algunha chapuza máis ou menos como a ti. Fixo algunha chapuza, vouche contar o que pasa. Ti non te fiabas del, non levache pa túa casa. Non levei pa miña casa, só poden dicir primeiro, porque tô hasta moi farto deste pinta de chapuceiros. Non levou pa súa casa, que ao levantar mans ao ceo, tampouco eu lle fun traballar e pos planos fixon yo seu. Os panos ti non nos faz, non a miña hai 4.000, non pode ser arquitecto, de momento non é nin albañil. Vai que a casa suso, que non vivo engañado, e trai pa aquí o proxecto, eras por quen está firmado. Vamos a ver, Antonio, de momento non chunego. Ti folles á universidade puñendo no azulejo. Puñendo no azulejo, que son un rapaz discreto. Claro que empecé de albañil, pero ahora son arquitecto. Vos decir unha cousa, dijo volamos, señores, toume dando cuenta, agora non sodes traballadores. Oh, me douche razón, porque un tema diario van un dobralo cadril, mítinme de funcionario. Meteches de funcionario,
Eso sí que é un bo conto, toume dando cuenta, Suso, non che gusta doblar o lombo. Ai, teño un problema.